Nada pode turbar os vosos soños mainos, a beleza da terra, o dor das meses recén segadas, o cántico do mar, o sorriso dunha crianza. O Espazo Xove de Chantada festexou este mércores os Días Internacionais da Poesía, o Teatro, a Felicidade, a Auga e os Bosques. Unha festa compendio que chega co arranque da primavera, que foi recibido neste centro cun recital poético e unha dramatización de textos para reflexionar e festexar estas efemérides. O CIM e a Casa da Xuventude uníronse de novo para levar a cabo unha actividade común e dirixida a toda a veciñanza. Das imaxes pululantes do alquimista visionario, que triste é que está o home solitario. Orfeu da violencia e da ternura, do caos e da vida, das artes, das letras, aínda hai esperanza, se a terra redimida. Orfeu do ser múltiple, de maos, orellas, beixos, cabezas, ventres, peitos, da nuce do homen e muller, do drama do amor e do desamor. Orfeu do grande dor, dor sen nome, dor do home, dor da muller, dor de viver. Decir no quiero, ver el dinero forma un cerco alrededor de tu esperanza, sentir que otros, los peores, entran a saco por tu sueño. Ya lo sabemos, es difícil decir que no, decir no quiero. No obstante, como desalienta ver trabajar tu esperanza, saberte lejos de ti mismo, oírte, primero despacito, decir que sí, decir sí quiero, comunicarlo luego al mundo con un orgullo enajenado y ver que un día, pobre diablo, ya para siempre poderoso, poquito a poco abres la mano y nunca más puedes cerrarla. Gracias, amiga, pola lúa, porque xa non teño medo, vivo na maxia da noite e lonxe escoito un aedo. É o meu griliño que canta, canta até mañá ben cedo. Canta, meu grilo, canta, que mañá será outro día. E o grilo que me escoitaba cantou con melancolía. Son pois os cantos dun aedo, e pois agora o meu grilo que confunde a voz da xiria. E por embuxo da lúa chea, que de noite non me perdeu. Onde prende a raíz a terra que se pisa, a terra que se queima, a terra que se crava. Ese enorme lenzo onde o home debuxa o seu capricho, onde o home se perde e se revolve as sombras a negra terra. Ese corpo de puta vella con dentes amarelos de tabaco, con orelleiras negras de tan azuis, de falar solo con ela falarei, e falarei coas mans, docemente coas uñas, coa paixón dun amante, como falan cando albiscan a morte os xabarís feridos. Durante las vacaciones recogemos las piedras que el mar nos regala. Son las piedras con las que luego en el invierno construimos las ruinas de nuestras guerras. No solo les pedimos que resistan, también que nos recuerden que el mar existe. Poesía non é o que escribo, quizáis sexa o que sinto. Poesía é o fermoso libro que con feitos ensina a vida. A poesía é unha porta de alento sempre vivo, unha garimosa fiestra de paisaxes, de música, con letras que teñen rima ou somente un sentido. A poesía é todo, unha parte dun motivo que aluma en cada camiño, que aperta un amigo, que do bo soño, que está dormido, sempre fai espertar un mundo cheo de cariño. A poesía non é o que escribo, quizáis sexa o que sinto. Poesía é o fermoso libro, ese fermoso libro que soamente medra contigo.